No seguinte vídeo imos explicar como facer en Coja unha catalogación derivada. Unha catalogación derivada consiste en capturar un rexistro dunha catalogación xa existente. Esta descarga pode facerse dende a propia rede de bibliotecas escolares ou doutros catálogos. O primeiro que debemos facer é acceder á intranet de Coja e introducir o noso nome de usuario e contrasinal. Unha vez dentro, accedemos ao módulo de catalogación, que pode ser dende o menú Inicio, Catalogación, ou pulsando no menú superior da intranet en Máis, Catalogación. En primeiro lugar, imos explicar como facer unha catalogación derivada dentro da rede. O punto de partida sempre consiste en buscar o rexistro que queremos capturar. Na caixa da parte superior da intranet, calapela Busca en catalogación seleccionada, realizamos unha busca por título, autor ou ISBN do rexistro que queremos capturar. Neste caso, imos buscar por ISBN. Escribimos ISBN igual é o número de ISBN do libro que queremos capturar. E prememos en enviar. Amósanse na pantalla os rexistros que coinciden cos criterios de busca. Dos resultados atopados, teremos que localizar o rexistro que queremos capturar, comprobando que todos os datos son coincidentes co documento que estamos catalogando. Neste caso, sería este. Prememos en Accións, Agregar, Editar ítems. Completamos agora os datos relativos ao exemplar que queremos dar de alta. Os campos imprescindibles son o código de barras, que neste caso quedará en branco, xa que temos marcado o check de autoxerar código de barras automáticamente. E o tipo de ítem de Coja, que seleccionaremos, por exemplo, prestable. Igualmente, podemos seguir completando outros campos que non son obrigatorios. Por exemplo, localización en Andeis, eliximos sala préstamo. En data de alta no sistema podemos premer e o sistema asina data automáticamente. En caso de non premer tamén a vai agardar automáticamente. En fonte de adquisición introducimos, por exemplo, a palabra compra. En signatura correspondente a clasificación, pois vai a ser a CDU acorde á normativa do centro. Neste caso, nos imos escribir a letra N de narrativa. A continuación, escribiremos en maiúsculas as tres primeiras letras do apelido do autor. En minúsculas as tres primeiras letras do título. E prememos en agregar ítem. Deste xeito, o sistema agarda os cambios e creou o novo ítem. En segundo lugar, imos facer unha catalogación derivada dun rexistro existente nun catálogo non pertencente á rede, é dicir, nun servidor de terceiros disponibles a partir do protocolo Z3950. Dende a pantalla Catalogación, podemos facer a captura de dúas formas diferentes. Premendo en novo dende Z3950 para acceder á busca directamente sen escoller a folla de traballo. Ou ben, premendo no triángulo invertido do lado do botón e escoller a folla de traballo que se corresponda co material que queremos catalogar. É aconsellable seguir este método e escoller a folla de traballo adecuada, xa que só se importarán os campos incluídos nela. Neste caso, imos escoller material textual, xa que imos catalogar unha monografía. No formulario que se abre, imos marcar os servidores nos que queremos que se faga a busca. Podemos marcar, desmarcar os que nos queiramos. Neste caso, imos deixar o de Universidade de Santiago de Compostela. E imos introducir o termo termos polos que queremos facer a busca. E prememos en buscar. Amosaránse na pantalla os resultados atopados e temos que localizar o rexistro que coincida co que nos queremos catalogar. Neste caso sería este e prememos en Accións, Importar. Amósase o formulario de catalogación precuberto cos datos importados. Debemos revisar agora se están cubertos os campos imprescindibles e se non estivesen deberíamos cubrilos. Neste caso, en Información Xeral premeríamos e en Audiencia Obxeto vemos que non está cuberto, deberíamos cubrilo. Por exemplo, Lectores Expertos prememos en Gardar e vemos que o Depósito Legal está cuberto e ISBN tamén. Comprobamos que o nome de persona ou autor está cuberto, o título, a
aos datos de publicación, distribución, de descripción física. Continuamos revisando. Por exemplo, aquí en destinatario tamén deberíamos cubrir audiencia. Neste caso, introduciríamos, por exemplo, eso. Vale, e ver en todas as pantallas o que está coberto e o que non. Se estivese todo, prememos en guardar. Abrirase o formulario para agregar o novo ítem e debemos cumplimentar os datos relativos ao exemplar que queremos dar de alta. Como xa dixemos anteriormente, os campos imprescindibles a cubrir serían o código de barras, que quedaría en branco porque temos marcado check de autoxerar código de barras, e o tipo de ítem de coja, que neste caso imos por non prestable porque estamos pendentes de recibir máis exemplares que xa están adquiridos. Podemos seguir cubrindo, por exemplo, localización en andeis. Neste caso imos por aula. En data de alta do no sistema prememos. En fonte de adquisición introducimos compra. En asignatura correspondente imos introducir, por exemplo, o número 82, os tres primeiras letras do autor e as tres primeiras en minúscula do título. A maiores podemos introducir unha nota que pode ser pública e dicir visible no opaco ou privada somente na intranet para o bibliotecario. Neste caso, imos por unha nota indicando cambiar tipo de ítem cando se reciban as adquisicións. E prememos en agregar ítem. E como podemos ver, xa se gardaron os cambios e creouse o novo ítem. Podemos ir a normal e vemos que xa está operativo o novo ítem asociado ao rexistro bibliográfico.